Hoxe, aínda podemos seguir falando de modelo social europeo, ten algunhas características ou conserva algunhas das características do que foi históricamente o modelo social europeo, aínda que moi degradadas e perdendo cada vez máis perfil. De todas formas, cando o comparamos coa realidade mundial, coa realidade dos sistemas sociais mundiais, é certo que aínda conserva, cando menos nunha parte de Europa, características singulares que non son despreciables, non? O que ocorre é que o problema para algúns, o problema desde a miña perspectiva, é a tendencia na que estamos instalados desde, como moi ben decía antes Pisarello, desde as últimas décadas, en particular desde os anos 80 en diante, non? Entón, o problema é que temos unha realidade que ten características donde o modelo social europeo aínda conserva a súa singularidade, pero nun proceso de degradación continua que foi gradual durante un tempo, durante esas décadas, e que desde o 2007-2008 está experimentando un proceso de cambio radical, de un embate moi forte desde o ámbito económico, desde o ámbito da regulación, desde o ámbito do cambio das políticas económicas e sociais, que o está desfigurando a pasos axigantados, en particular nalgúns países europeos. Todo hai que decirlo, non todos os países europeos experimentan este proceso de degradación do modelo social europeo da mesma forma nin ao mesmo ritmo, non? É obvio que os países da periferia europea, que eran históricamente os que tiñan un estado do benestar máis feble e un modelo social europeo singular con respecto ao modelo canónico, que habitualmente se consideraba como tal, pois o certo é que son esos mesmos países da periferia europea que nunca tuveran un modelo social especialmente avanzado, con un estado do benestar especialmente consolidado, son os que agora, con esta crise, están sufrindo o embate máis forte, polo tanto, a degradación máis acelerada dese estado do benestar, non? Entón, o máis rapidamente posible, hai algunhas cousas que simplemente as poño aí para recordar un pouquiño o que se entende por estado por modelo social europeo, non? Básicamente, o que se consideraba tal era un modelo social centrado, ou que tiña unha impronta importante de cohesión social. Cohesión social que se garantía, por decirlo así, desde a cuna hasta o cemiterio, por decirlo de forma gráfica, non? Cubría, de algún xeito, con diferentes tipos de iniciativas e de políticas e de servicios, pois o que é a vida das persoas desde o seu nacimento hasta a súa morte. E empezaba por ter unhas estruturas que garantizaban o nacimento en boas condicións, saúde pública, sanidade pública, un coidado da infancia a través de redes de escolas de infancia, de guarderías, etcétera, que permitía unha cobertura desa fase da crianza dos nenos tamén en boas condicións en xeral, con carácter público, e nos estados en que isto estaba realmente consolidado de xeito gratuito. E logo, educación obligatoria para todos, gratuita, garantizada polos servicios educativos públicos, etcétera, que se foi prolongando hasta os 16 anos e en moitos países mesmo de xeito gratuito tamén a fase de formación universitaria, non? Aínda hoxe hai países en Europa, como é o caso de Dinamarca, onde a educación universitaria sigue sendo íntegramente gratuita e, ademais, non só é gratuita sin coste para o alumno, sino que, ademais, os estudantes teñen bolsa de forma universal, non? Polo tanto, esa fase ou esa etapa da vida das persoas cuberta en particular no seu aspecto educativo polos servicios públicos, e logo unha organización da actividade laboral e do mundo do traballo onde había uns principios, uns elementos básicos que creaban un modelo social de cohesión
social e de benestar que arranca de reconocimento e generalización da negociación colectiva, con un salario en principio crecente para os traballadores, garantizando a evolución a través desa negociación colectiva e con criterios tamén relativamente automáticos de actualización, pois a través de diferentes criterios, pero en particular esa famosa indexación que agora se intenta desactivar precisamente coas reformas laborais que están en marcha, un salario indirecto tamén crecente a través dos servicios públicos gratuitos para a generalidade da población, transportes, infraestructuras, sanidade, etcétera, que actúan como un salario indirecto das familias, non? Era un modelo que a través de todo ese tipo de estructuras complementarias e de servicios públicos tamén favoreceu a inserción laboral da muller de forma crecente e tiña ese modelo laboral, ademais, un elemento clave tamén fundamental, que era a garantía de ingresos para aquelas persoas que quedaban temporalmente en situación de paro, de exclusión da actividade laboral, que era o subsidio de paro de forma generalizada. Por lo tanto, un modelo laboral, digamos, basado na negociación e na garantía de dereitos para os traballadores e, finalmente, unha xubilación e unhas prestacións de xubilación, as pensións de xeito xeneral, que en algúns países chegaron a ser con carácter universal e mesmo desvinculándose en parte da propia actividade laboral previa das persoas. E iso é unha pata básica dese modelo social europeo, e outra pata importante, clave, é a da saúde, garantizando unha calidade na prestación dos servicios sanitarios cada vez mellor, con carácter público, con atención universal e gratuita. E, por último, unha dimensión dese modelo social europeo do estado do benestar que se desenvolveu máis aceleradamente en algúns países e máis lentamente noutros, que é a garantía de inclusión social e da atención a situacións de dependencia de determinadas persoas con problemas de diferente tipo, en todo caso, problemas de inclusión social. Ese modelo social europeo, digamos, que se convertiu no modelo de referencia no período da posguerra, que se foi construindo paso a paso nese período de posguerra, e que empezou a ser erosionado a partir dos anos 80 cas políticas neoliberais, e que, como digo, está nos últimos anos radicalmente cuestionado polas políticas agresivamente neoliberais de radicalización neoliberal. O que quero enfatizar eu como economista, para aqueles que non o sexades tanto, é a importancia de ver a relación entre ese modelo social e o modelo económico, no sentido de que ese modelo social só é viable, só é posible, só foi posible na medida en que se deu tamén unha determinada configuración do modelo económico, do modelo de crecimento económico e da regulación das actividades económicas tanto no interior dos países como nas relacións internacionais. Entón, nese sentido, por simplificalo moito, eu creo que ese modelo social europeo é inseparable dunha economía na cual a economía productiva é o centro,
dunha economía na cual hai pacto social e tamén dunha economía e unha configuración das relacións internacionales donde a soberanía é un elemento básico para a articulación e para darlle coherencia ao sistema económico e social no interior de cada país. E, por último, está ligado, e unha dimensión diferente, coa cuestión da democracia. En esencia, o modelo económico da posguerra, sobre o cual se construe ese modelo social europeo, é un modelo no que se asume que, para empezar, o réximen internacional ten que ser un réximen internacional regulado, baseado na soberanía dos Estados, como garantía de control dos fluxos económicos claves da economía para poder manter a economía en equilibrio, por lo tanto, para poder controlar os fluxos internacionais de mercancías e para poder controlar os fluxos internacionais financeiros, de tal forma que poda haber un diseño de política nese marco que garanta logo a cohesión interna e o dinamismo interno desa economía que xenere os recursos necesarios para crear emprego e para soster ese estado do benestar. E sin esa coherencia entre esas dúas patas é moi difícil pensar na viabilidade dun modelo social realmente inclusivo, progresivo, de cohesión social de verdade, non? Entón, iso implica, ou iso é o que permite esa configuración da actividade económica considerando cada país como un sistema relativamente controlable e xestionable, é o que permite diseñar políticas que permitan acompasar a evolución da actividade económica productiva e a evolución da demanda. E nese equilibrio entre a evolución da oferta e a demanda é como se vai configurando unha sociedade que, a medida que crece, xenera emprego no interior desa economía e mediante mecanismos de distribución da renta adecuados, de fixación de salarios, distribuindo, digamos, o incremento da produción xenerada dos aumentos de productividade, permite unha evolución dos salarios que permiten, por un lado, dar salida á produción crecente de un sistema productivo en expansión e, ao mesmo tempo, garantizar unhas condicións de vida, un nivel de vida da población tamén crecente en virtude de que ese nivel salarial é justamente a base do tirón da demanda que absorbe o volumen de produción en expansión, pero ao mesmo tempo que garantiza niveles de vida altos da población. E conxuntamente con iso, ese aumento das rendas vai permitir tamén financiar de xeito cada vez máis sólido as finanzas públicas a partir do imposto da renta das persoas físicas, que recae fundamentalmente nos ingresos salariais, nos ingresos financeiros e tamén do imposto sobre sociedades a partir dos beneficios das empresas, non? Por lo tanto, un sistema fiscal que aproveita esa xeneración de rentas no interior da economía é unha condición básica para o mantenimento dese estado do benestar. Decíamos que esas son algunhas das condicións básicas para a viabilidade dese modelo
E a viabilidade dese modelo, a súa vez, está ligada a unha cuestión tamén importante, que é o control do sistema financiero. Aí hai, detrás diso, hai, de forma simplificada, unha idea básica que formulou Keynes no ano 44 de forma moi clara, e é que non hai posibilidade de crecimento económico estable e duradeiro si temos ao mesmo tempo liberalización comercial, liberalización financiera e liberalización monetaria. O que se fixo a partir do ano 45, e en particular é unha das virtudes daquilo que se chamou o sistema de Bretton Woods, é que garantizou unha cohesión dos sistemas de economía nacionais estatais a partir dunha represión forte do sistema financiero, dificultando, poñendo límites moi claros tanto ao que o tipo de operacións permitidas ás finanzas como os fluxos internacionais de finanzas, non? E, por outro lado, tamén se puxeron condicións moi estrictas para os mercados internacionais de moedas mediante o establecimento dun sistema de paridades físicas que impedía, digamos, fluctuacións fortes e libres das moedas e, polo tanto, a especulación ca moeda, non? Bueno, esas eran as bases do modelo da posguerra, e eran esas bases as que lle daban coherencia a esa estrategia de crecimento económico da economía productiva, crecimento dos salarios e, con todo iso, financiamento dun sector público en expansión a través de impostos de carácter progresivo, non? Bueno, lóxicamente, ese modelo económico é o que permite configurar ese estado do benestar que foi, digamos, unha referencia que hoxe está convertido en algo mítico, que obviamente non o foi tanto cando se vivía naquel momento, que foi o resultado de críticas tamén importantes, como xa se mencionou anteriormente, pero que, sin dúbida, foi un avance de civilización desde o meu punto de vista moi importante no mundo desenvolvido. Non todos os países construíron ese modelo social e ese estado do benestar a partir do ano 45, como moi ben sabemos no caso noso en particular, non? Os estados da periferia europea naquela altura, que eran dictaduras, como era o noso caso, pois entraron só moi tarde e de forma desfigurada nese modelo social europeo, non? Que estaba tamén moi relacionado, no fondo, co recoñecimento dos dereitos sociais, que non existía baixo os regímenes de dictadura, e coa democracia, que obviamente tampouco non existía, non? En todo caso, os mecanismos que garantizaban finalmente ese modelo social, en particular o estado do benestar, eran os mecanismos fiscais por un lado, unha distribución da renda que era crecentemente equilibrada, que era crecente e equilibrada entre os salarios e os beneficios e os intereses, e, por outro lado, unha política fiscal progresiva tanto pola vía dos impostos como pola vía do gasto público. E, como decía, ese modelo é inseparable, desde o meu punto de vista, do que era a idea de soberanía e a idea de democracia social, que é algo que os especialistas en dereito e en política, sobre todo, seguro que non necesitades que vos chame a atención sobre iso, pero está claro que non hai, ao longo da historia dos dous últimos séculos en Europa, non hai unha única idea de democracia. Hai unha democracia liberal que é, digamos, garantista dos dereitos individuais, pero que deixa de lado completamente os dereitos colectivos e os dereitos sociais, e a democracia do período da posguerra é o único período donde podemos falar de democracia social, seguindo un pouco esa clasificación que fai Chantal Mouffe, non? E o que había
nos mellor dos casos, no período anterior aos anos 30 eran democracias liberais, e o que se quere recuperar a partir dos anos 80, o que queren recuperar os neoliberais é justamente un tipo de democracia diferente desa democracia, digamos, típica do modelo da posguerra, non? Ben, moi rapidamente, pois que estades aquí, seguramente non necesito insistir neso, pero eu creo que hai 6 ou 7 grandes fitos no ataque, no cambio dese modelo social europeo, non? O primeiro grande embate ao modelo social europeo ven da man de Margaret Thatcher a partir do ano 79, que é a que abre a espita da guerra aos dereitos sociais, aos dereitos laborais e ao estado do benestar de forma explícita, non? É a que pon na axenda política a axenda neoliberal, non? E iso despois virá acompañado en Estados Unidos por Reagan, e pouco a pouco irán impoñendo ao conxunto do mundo e tamén dentro de Europa esa axenda neoliberal. As primeiras materializacións desa axenda van a estar no que é a Acta Única Europea, que se firma no ano 86, pero sobre todo no que se empeza a traballar a partir de aí hasta o ano 92 para a aprobación do Tratado de Maastricht, que podíamos decir que é a traslación a Europa do consenso de Washington, e que algúns chaman o consenso de Bruselas, e que consagra xa para toda a Unión, para toda Europa, toda o que vai a ser a partir de aí a Unión Europea, un modelo clara e explícitamente liberalizador, privatizador, cunha moeda única non controlada polos gobernos, polos estados, pero na cual moi claramente tamén queda ao marxen a construción da Europa social, é unha Europa non social, é unha Europa sin fiscalidade común, non? Ese modelo de Unión Europea neoliberal vaise construindo paso a paso a partir do Tratado de Maastricht. Ten outro fito moi importante que lle dá un impulso a ese modelo, que é o acordo do 95 da creación da Organización Mundial do Comercio, donde se acorda a liberalización total do comercio, incluído do comercio para o sector agrario, que tradicionalmente quedara ao marxen en xeral dos acordos de liberalización. Por lo tanto, a liberalización comercial esténdese a todos os sectores industriales, agrarios e tamén de servicios. Naquel momento pouca ciudadanía, e mesmo poucas organizacións políticas foron conscientes do alcance do acordo que se estaba firmando para a liberalización dos servicios, porque daquelo é do que logo ven o proceso de liberalización dos servicios no marco da Unión Europea, que é o que dou lugar ou se plasmou na tan controvertida directiva Bolkestein. Por lo tanto, as bases do cambio nunha dirección radicalmente neoliberal aséntanse nesa primeira mitade dos anos 90, e logo a partir de aí veñen os desenvolvimentos, as plasmacións, a concreción, etc. Algo importante que ocurriu nese período en Europa foi que digamos, a parte, a alma socialdemócrata europea intentou poñer en marcha o que se chamou unha estrategia específica, que era a estrategia de Lisboa, que trataba de contrarrestar tímidamente con políticas sociais e con políticas de I+D, con políticas de crecimento, etc., pretendía compensar algo os outros aspectos do Tratado de Maastricht e todas estas outros cambios regulatorios que estaban en marcha. O que ocorre é que esa estrategia de Lisboa foi moi rapidamente desactivada, foi metida no molde neoliberal a partir do ano 2005, debido á hexemonía da dereita en toda Europa nese período, e, digamos, vai a estar en consonancia, ademais, co que é a proposta do Tratado de Lisboa, que iba dando un paso aínda máis alá na liberalización do modelo europeo, do modelo económico, do modelo social europeo, non? E
o último golpe a ese modelo é o que se plasma a partir do Pacto polo Euro no 2010, que é o que dá lugar a todo este programa de reformas que está en marcha en toda Europa, pero de xeito máis ostentoso e radical nos países da periferia europea, sexan intervidos ou non. Por lo tanto, eu cando falo de radicalización neoliberal falo sobre todo deste último tramo e, digamos, despois dun período no cual o neoliberalismo foi erosionando paso a paso e de forma gradual as conquistas do modelo social europeo do Estado do Benestar, bueno, pois chega un punto en que, digamos, o embate se radicaliza e se van a tumbar as bases máis elementales dese modelo, non? Como é o propio modelo de negociación colectiva, como son os modelos, digamos, de prestación e de protección social básicos, como son as pensións, como son os propios seguros de desemprego e o propio sistema sanitario, non? Por lo tanto, a partir de aquí estamos nunha dirección que para moita xente foi unha sorpresa. Moitos creímos que a crise do 2007-2008 era unha crise que só cabía interpretar como a crise desa deriva neoliberal a nivel global e a nivel europeo, e que, polo tanto, que se impoñía para recuperar benestar, para recuperar crecimiento económico, para recuperar maior estabilidade económica, era poñer no seu sitio as finanzas, reprimir a especulación financiera, unha política monetaria diferente e tamén unhas políticas que puxeran coto á liberalización progresiva e á privatización progresiva. Pois non. O que se impuxo, como moi ben sabedes, a partir dos G20 e a partir dos acordos do Pacto do Euro a nivel europeo, é unha axenda que, como moi ben decía Pisarello na interpretación do que estaba detrás da crise dos anos 70-80, algúns creíamos que era falta de dimensión social e de regulación, pero o diagnóstico que se impuxo foi o de que había exceso de regulación e exceso de protección social, exceso de estado do benestar. E esa axenda é a que está en marcha nestos últimos anos, non? Por lo tanto, ese é un pouco a idea. Vou un pouco retrasado xa no que vos quería comentar. O que quería, en todo caso, feitas esas consideracións xerais, o que quería era mostrarvos hasta que punto ese modelo, o modelo neoliberal, progresivamente neoliberal ou radicalmente neoliberal, vai acompañado de uns moi malos resultados desde o punto de vista económico global, e tamén das consecuencias sociais dese modelo medido por algúns indicadores básicos como son os das desigualdades ou os da pobreza, non? A primeira cuestión que creo que é moi importante decir, e que sería moi importante que a ciudadanía toda fora consciente diso, é que a liberalización económica e a globalización económica foi acompañada dunha reducción do crecimento económico brutal. É dicir, non foi un cambio para un modelo económico máis dinámico, de maior crecimento económico, senón todo o contrario, non? Aí tedes as tasas de crecimento do PIB nos anos 60, nos anos 70 e nas décadas posteriores hasta o 2011. Como vedes, a tendencia foi claramente declinante e foi perdendo impulso ás economías destas grandes áreas económicas, precisamente a medida que a liberalización e a globalización se foi profundizando, non? E fixadevos, hai algúns outros indicadores que me parecen que son tremendamente importantes para ver o que está detrás de cada modelo e o que hai detrás dos diferentes modelos sociais, o neoliberal ou
digamos, o modelo da posguerra, algúns que lle chaman modelo socialdemócrata, non? Podémoslo ver analizando a distribución da renda en diferentes planos ou niveles, non? Unha é a evolución da distribución da renda, por exemplo, entre a economía productiva e a economía financiera, entre as finanzas e a economía productiva real. Bueno, non temos para o caso europeo unha serie tan longa e, polo tanto, collín aí un gráfico que reflicte a evolución da tasa de beneficio das finanzas e do resto da industria no caso de Estados Unidos. E aí o que podemos ver moi claro é como no período da posguerra as tasas de beneficio no sector non financiero son superiores ás do sector financiero. Iso quere dicir que é a resultante desa idea de represión das finanzas, da idea de impedir os movimentos especulativos das finanzas e de poñer as finanzas ao servizo da economía productiva de xeito fundamental. De tal forma que as finanzas non se moven con total liberdade, sino que as finanzas vense obrigadas por a regulación que se lles impón a actuar fundamentalmente como intermediarios dos aforradores, captando aforros e prestando diñeiro ás empresas e aos autónomos da economía productiva. E iso plásmase en que, en virtude desa regulación, os beneficios son máis altos na economía productiva, na economía real, que na economía financiera. En cambio, fixadevos no modelo, no período do modelo neoliberal, o que conseguiron os neoliberales, é dicir, fundamentalmente o capital financiero, que foi o que pilotou esa reforma neoliberal, e fixado o que pasa aí a partir do ano de mediados dos anos 80, e é que as tasas de beneficio das finanzas dispáranse e sepáranse de forma abismal da evolución das tasas de beneficio das industrias, que en todo caso tamén aumentan, e despois veremos por qué, que consecuencia ten para outra parte do sistema que son os traballadores, non? Por lo tanto, esa é unha forma de ver que o que hai detrás de cada modelo. Outra forma, bueno, con isto podemos verlo de forma un pouco máis detallada, o que pasa desde o ano 80 hasta que estoura a crise do 2007, que en definitiva a constatación diso mesmo, non? Pero onde vemos que efectivamente os beneficios das finanzas chegaron a ser casi a máis da terceira parte, casi o 40% dos beneficios totais da economía, non? Iso plásmase noutro nivel da distribución da renda, que é, lóxicamente, a que máis directamente condiciona o benestar, e, polo tanto, o modelo social no que vivimos, non? Entón, aí tedes a evolución da participación dos salarios no PIB, desde o ano 75 hasta os primeiros anos da crise actual. A línea de arriba amarela é a de Estados Unidos, a línea de abaixo é a verde na Unión Europea. É o porcentaxe que representan os salarios no PIB. Como vedes, desde mediados dos 70 en diante, con pequenas, con intensidades diferentes según os períodos, pero a tendencia é claramente declinante a perda de peso dos salarios no PIB. E iso é xustamente a resultante que ten que ver co que aparecía no gráfico anterior de como aumentan os beneficios das finanzas e como aumentan os beneficios das empresas tamén, máis nas finanzas que nas empresas, pero nas dúas aumentaron. Esa perda de peso dos salarios é a perda do poder adquisitivo da clase traballadora ao longo dese período e é a resultante da perda de peso político, de poder por parte da clase traballadora nas súas relacións co capital. No caso do Estado español, fixádevos hasta que punto neste período último, que é o período máis abertamente neoliberal na década dos 2000, fixádevos como se foi invertindo a situación
na distribución da renta entre capital e traballo, non? A línea de arriba son as rendas salariais, que, como vedes, van perdendo peso ao longo de todo ese período, particularmente no período de crise, e, en cambio, o excedente bruto de explotación, que non é exactamente o mismo, pero é unha aproximación aos beneficios das empresas, como vedes, consumen unha parte cada vez maior da tarta, de tal forma que na altura de hoxe, se actualizáramos estes datos, aí está o último cuatrimestre do 2011, pero no 2012 xa se produce unha superación da participación na tarta do PIB do excedente bruto de explotación con respecto ás rendas salariais. Por lo tanto, estamos claramente nun proceso que nos leva a un modelo de sociedade que está a nivel global no mundo desenvolvido antes da Segunda Guerra Mundial, unha situación na cual os beneficios pesan máis que os salarios de toda a población traballadora. No caso de Galiza ocorre 3/4 do mesmo, non é sorprendente, e podíamolo ver se analizáramos tamén no noso caso a evolución, por exemplo, dos beneficios en relación ao PIB no período de mediados dos 90 hasta a actualidade. Como vedes, a línea esa azul clara é a evolución dos beneficios e a de abaixo é a evolución do PIB. Como vedes, sistemáticamente o crecimento dos beneficios foi o doble ou o triple do crecimento real da economía. E se o comparades cos salarios, por vedes exactamente o mismo. A evolución, a variación intertrimestral dos beneficios é a liña azul, a amarela é a dos salarios. Como vedes, creceron de forma sistemática por riba, pero non un pouco por riba. Creceron de forma sistemática o doble ou o triple, a un ritmo o doble ou o triple ao longo dese período, non? En eso, polo tanto, dá lugar a un problema de escasez de demanda nas economías. E, efectivamente, este é o que rompe o modelo da posguerra, no sentido de que non hai un paralelismo entre a expansión da actividade económica e a expansión da demanda por esa vía, e é o que acaba provocando un desequilibrio enorme nas contas básicas da economía. Iso podemos visibilizar o impacto dese modelo nunha distribución desigual da renda, podemos visibilizalo, por exemplo, nestos datos, onde podemos ver a participación das rendas máis altas no conxunto da renta total no Estado español, non? Aí tedes a liña azul é o 0,5% máis rico, como evoluciona a súa participación o 0,5% máis rico, estamos deixando por debaixo, polo tanto, o 99,5%. E a liña vermella é a do 1% máis rico, é dicir, deixamos, polo tanto, por debaixo o 99% da poboación. Ben, como vedes, o modelo este foi moi funcional ás rentas máis altas, non? De tal forma que, por exemplo, o 1% máis rico pasou de capturar o 7,7% da renta nacional a capturar casi o 13% da renda nacional no ano 2006, no ano anterior á crise. Lóxicamente, iso, coa crise, tamén as rentas, en particular as rentas financeiras, caen nesos primeiros anos da crise, aínda que despois se recuperan rapidamente. E o 0,5% máis rico, pois vedes que casi duplicou a súa participación na distribución da renta, non? Desde o 5%, que xa lle chega, a casi o 10% da renta total. Bueno, iso, si quixéramos, si tivéramos, porque nós non temos
unha serie histórica tan longa con datos para o Estado español, desde logo para Galicia non o temos, pero se tuviéramos unha serie máis longa, como teñen, por exemplo, para o caso de Estados Unidos, aí vedes moi claramente a diferencia de modelos entre o modelo neoliberal, que é o modelo que hai antes da Segunda Guerra Mundial, antes da consolidación do modelo de Bretton Woods e do novo modelo económico da posguerra, vedes, aí temos a participación na distribución na renta do 1% máis rico, a parte de abaixo, o 5% máis rico e o 10% máis rico, no caso de Estados Unidos. Vedes os niveles de renta que capturaban, por exemplo, o 10% máis rico, o conxunto de todos eles chegaba a absorber o 45% da renta total. No período da posguerra, o cambio de modelo no seu conxunto, tanto na fixación de salarios como na redistribución da renta, levou a unha moderación da súa participación, e iso, ese modelo de represión, por decirlo así, e de redistribución dura hasta finales dos anos 70, principios dos 80, e a partir de aí, de forma cada vez máis acelerada, recuperan protagonismo na distribución da renda esos sectores. Vou acabando. Iso, para algún outro país europeo que temos datos, como é o caso da Alemania, vemos que non é exactamente así. O modelo alemán resiste durante máis tempo de forma bastante mellor esa política de redistribución cara a rentas altas. E no caso de Francia tamén, que hai un cambio claro entre o modelo liberal previo á Segunda Guerra Mundial e o modelo da posguerra, pero digamos que o período neoliberal non dispara da forma en que dispara no caso dos países máis abertamente neoliberales, como foi o noso ou como foi Estados Unidos ou o Reino Unido, non dispara de xeito tan acelerado a participación das rentas máis altas. Ben, con todos estos intriquinencias, quería comentarvos algo máis en detalle cales son as diferentes reformas que se plantexan a partir do Pacto do Euro, cales son os seus fundamentos e cales son as súas consecuencias, pero creo que vou a reprimirme eu tamén, como deberíamos reprimir as finanzas, e vou a deixalo aquí. Simplemente rematar coa idea de que o que está detrás de toda esta política de reformas é unha estrategia de non reconsideración do modelo neoliberal que se implementa a partir dos anos 70 en diante, que é un modelo que ten 3 ou 4 características básicas. O acento e prioridade posta na globalización, o acento posto na liberalización e o acento posto na privatización de todo o privatizable para ampliar o ámbito de negocio para o capital productivo. Por lo tanto, toda a política de reformas que se pon en marcha a partir do Pacto do Euro e que nós aquí estamos experimentando e vendo como se está legislando, en particular, empezou antes, pero de forma sistemática nesta legislatura do Partido Popular, o que vemos é como se está levando a cabo toda unha política de acomodación do modelo social ao que son, digamos, a prioridade de manter o modelo de globalización e de globalización financiera. Todas as reformas se están facendo para preservar o modelo que quere seguir mantendo as finanzas, e en particular as finanzas especulativas, cuxo ámbito de negocio natural
é o ámbito global, os mercados globais. Por lo tanto, esa idea de preservación dos intereses do sistema financiero no seu conxunto, de diseñar os mecanismos de articulación da economía internacional e da economía global en función dos intereses do negocio das finanzas, e de, digamos, acomodar todo a iso, pois é o que está levando a reducir o estado do benestar a súa mínima expresión, reducir os dereitos laborais a súa mínima expresión e reducir a democracia, en definitiva, a súa mínima expresión, porque está claro que nun contexto no cual as políticas e as prioridades se marcan desde ese ámbito que é o dos intereses do capital financiero global e dos organismos internacionales que regulan a políticas globales de acordo cos intereses dese capital financiero, pois está claro que non hai, digamos, non hai capacidade por parte dos gobernos para, ou mellor dito, os gobernos renuncian a ter capacidade para contrarrestar esas estrategias do capital financiero global. En a medida en que iso é así, o que está ocurrindo é que os estados renuncian á súa soberanía, renuncian á súa capacidade de decisión para organizar a economía de acordo cos intereses do país e cos intereses do conxunto da ciudadanía, e renuncian aos instrumentos que permiten eso, e os instrumentos que permiten eso xa sabemos cales son, porque o vimos na posguerra, vímolo co modelo keynesiano que se instaurou a partir de Bretton Woods, os instrumentos que permiten controlar a economía e poñela ao servicio do conxunto da ciudadanía do país son contradictorios coa globalización. E coa globalización financiera e a globalización neoliberal. E, polo tanto, son tamén, en definitiva, procesos que levan a renuncia á democracia, porque se renuncia á soberanía non hai forma de exercer a democracia popular, e que a opinión da ciudadanía que vota nunhas eleccións que elixe o seu representante e o seu goberno a través de proceso democrático é un acto que perde sustancia, que perde, digamos, que perde valor, que perde capacidade efectiva na medida en que logo ese Estado renunciou aos instrumentos para exercer esa soberanía e para aplicar o tipo de políticas que se requerirían para responder a esas reivindicacións ou esas exigencias da soberanía. Por lo tanto, o que está ocurrindo co desbalde do modelo social europeo, en definitiva, é o resultado de unha renuncia a un modelo económico, a renuncia á soberanía e, polo tanto, a renuncia a exercer unha democracia con contidos, unha democracia, digamos, con significación real para empoderar a ciudadanía e darlle capacidade de decisión sobre a marcha dos destinos colectivos, en particular dos económicos, non? E con isto remato. En todo caso, creo que temos por diante unha batalla dura, porque obviamente os efectos económicos e sociales destas reformas radicalmente neoliberales son devastadores, e polo tanto eu creo e espero, en todo caso espero que seña así, que a ciudadanía que polo menos nalgún momento tocou ca xemas dos dedos as ventaxas dun modelo social diferente, teña a capacidade para enfrentarse a ese roubo de conquistas sociais que se está producindo neste período.
aínda que tarde, eu espero que esa reacción se produza, espero que seña a tempo para preservar as conquistas fundamentales, non? Aínda que ano a ano, digamos, a velocidade de erosión desas conquistas é tan acelerado que fai realmente máis difícil a reversibilidade do modelo, ese é o que eles precisamente tratan de conseguir. Pero, bueno, en todo caso, esperemos que sexamos capaces, a través dun diagnóstico do que está ocurrindo e a través da sensibilización social, que sexamos capaces de darlle a volta a esta tendencia e a este proceso devastador.